concurso no pobo. Carreira de esposas. Os participantes teñen que levar as súas esposas encima deles e chegar dun punto a outro. Gary, canto pesas? 80 por... Nada. Vemos unha peli. Aquí! Estou só! Oh! Que chega podo. Merda, carreira. Tédelo? Date prisa! Espera! Onde enchufo o ferro? Eu só quería xogar unha partida. Hai un deles que é falso. Inventárono. Adivina cal é, pono nos comentarios.